Benvidos ao Castro de Garfián, no concello de Beariz, un xacemento arqueolóxico da Idade do Ferro de aproximadamente media hectárea de extensión. A pesar das súas pequenas dimensións, a súa ubicación no alto dun outeiro cumple unha función puramente estratéxica para a explotación dos recursos do territorio máis próximos, tanto agropecuarios como minerais. En 2025, os traballos arqueolóxicos continuaron no sector noreste da muralla, onde foi posible comprobar a continuación do enlousado de época recente, formado por pequenas lousas de xisto colocadas horizontalmente. Por debaixo asomaron os restos dunha lareira e pavimento, con restos de ánfora e doa de pasta vitria asociados a eles. Varios centímetros máis abaixo, documentouse un nivel de ocupación máis antigo na que destacan os restos dunha posible cabana feita con materiais perecedoiros e unha zona de combustión. Desta zona de combustión puidéronse recoller mostras para a datación por carbono 14, que revelan unha cronoloxía de finais do século XIV a.C. ata principios do III a.C. Na parte alta de Croa, a limpeza dos petroglifos contribuíu a completar a riqueza arqueolóxica deste castro xunto cun mellor rexistro dos mesmos, axudando a conservalos e definilos. Cada ano de escavación no Castro de Garfián permítenos saber máis sobre un dos xacementos castrexos máis descoñecidos da comarca histórica de Terra de Montes. A historia do Castro de Garfián é a nosa historia e aínda queda moito por descubrir.